Estamos aquí porque sabedes que había un evento económico onde estaban as principais autoridades políticas galegas e económicas. Por si non se enteiraron de que levamos 7 días de folga. Sabedes que estaba aquí o presidente da Xunta, como sabedes, facendo gala da súa sensibilidade para as reivindicacións dos traballadores e das traballadoras, para que despois alguén siga votando o Partido Popular, que así nos vai. Cando se trata de conquerir un bon convenio, nunca fallades, sodes os mellores. Esta é a resposta que merece esta patronal miserable que ten secuestrado o vosso convenio. Solamente queren escravos e iso non o imos a consentir. Levan meses sin querer negociar, levan meses negando as melloras que merecedes, porque necesitades un bon convenio, porque o merecedes, porque non se pode traballar pola auga, non se pode traballar por 4 pesos. Temos que mellorar o convenio, sí ou sí. Que nos ofrecen agora? Ofrécenos 0,25 máis no segundo ano do que nos ofrecían fai 15 días. E que é o que nos ofrecen? Para este ano 26 o 4% de suba, para o ano que ven o 2,25, para o ano 28 o 2,5 e para o ano 29 o 3,5, total 13,25. Que é o que pide a CIGA, a Comisión XUGT? Pedimos o 13% en 3 anos, non en 4. O 5% para este ano, o 4% para o ano que ven e o 4% para o seguinte ano. É moita hora de que a clase traballadora se convenza do poder que tedes. Sin vosotros, os empresarios non son absolutamente nada. Da igual as empresas que teñan, non poden fabricar absolutamente nada. Sin vos non fan nada. Sodes necesarios, sodes imprescindibles e por iso temos que conseguir un moito mellor convenio. E para iso só hai un camiño: loita, conflicto, confrontación. É o único que nos deixa forza e adiante. Acabamos de presentar unha instancia ante estes amables señores de azul para que de igual maneira que nos acompañan sempre, que tamén veñan con nosas mesas de negociación para que lle tomen filiación a patronal e lle abran tamén os expedientes administrativos de multa, sanción e detención por estar bloqueando o convenio colectivo.